Ola, nenas, ola, nenos, como estades? Agora xa podedes sair un pouquiño, Estades ben? Xa veredes que isto pronto vai a rematar. As mestras de infantil, como vos botamos tanto de menos, queremos darvos unha sorpresa. E para iso vamosvos a contar este conto da Mosca Chosca. É un conto de Eva Mejuta e Sergio Mora, editado por Calandraca. Esperamos que vos guste. Era unha mosca chosca que vivía no bosque. Farta de zoar dun sitio a outro, decidiu facer unha casa. Poderei dormir na cama, poderei estar quentiña, poderei cos meus amigos merendar nunha cociña. A mosca chosca púxose mans á obra e construíu unha casa ben xeitosa. Para inaugurar o seu fogar, preparou unha torta de amora e o seu arrecendo espallouse polo bosque. Despois, colocou 7 banquetas e na mesa 7 pratos. Non cabía ningún máis. Ao pouco petou na porta o escaravello. Toc, toc, toc. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca. Fago unha festa para inaugurar o meu novo fogar. E ti, quen és? Eu son o escaravello rebello. Que bocheiro! Podo entrar? Claro que podes. És o primeiro en chegar. E moi contentos os dous, puxéronse a merendar. Ñam, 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 ñam. Mais cando ían comezar, pasou por ali o morcego. Mirou a casa, cheirou a torta e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca e o escaravello rebello. E ti quen és? Son o morcego chairego. Gústame a tarta de amora máis ca nada neste mundo. Podo entrar? Claro que podes. És o segundo en chegar. E moi contentos, os tres puxéronse a merendar. Mais antes do primeiro bocado, cruá, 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 pasou por ali un sapo. Cheirou a torta, entroulle moita fame e petou á porta. Quen vive neste lugar? A quen veño a visitar? Ai, eu son a mosca chosca e o escaravello rebello e o morcego chairego e ti quen és? Cruá, cruá. Eu son o sapo castrapo. Que bocheiro, encántame, podo entrar? Claro que podes, eres o terceiro en chegar. E moi contentos os 4, puxéronse todos a merendar. Mais cando ían comezar, pasou polo bosque a moucha. Mirou a casa, oíu a festa e achegouse. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? Pois somos a mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairego e o sapo castrapo. E ti quen és? Pois eu son a moucha repoucha, a que come e non se farta. Podo pasar? Claro que podes. Pasa, pasa. Es a cuarta en chegar. E moi contentos, os 5 puxéronse a merendar. Mais cando ían comenzar, pasou por ali unha raposa. Sí, unha raposa que cheirou o pastel e animouse a entrar. Sí.
quen vive neste lugar? A quen veño visitar? Dixo a raposa. E lle dixo a mosca chosca: ves visitar a mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego cheirego, o sapo castrapo, a moucha repoucha. E ti quen és? Dixo a mosca chosca. Son a raposa chistosa. Ai, a torta ten moi boa pinta. Podo entrar, teño fame, quero merendar, dixo a raposa. Claro que podes pasar. Esa quinta en chegar. E sabedes que pasou? E moi contentos, os 6 sentáronse todos xuntiños a merendar. Estaba todo delicioso. Mais cando ían a probar a torta, pasou por ali o lobicán. Fixóselle a boca auga, co cheiro do pastel de amora, e petou na porta. Pum, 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 pum. Quen vive neste lugar? A quen veño visitar? A mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego cheirego, o sapo castrapo, a moucha repoucha, maila raposa chistosa. E ti, quen és? O lobicán pillabán. Que pastel tan ben feito. Podo entrar? Claro que podes. Eso sexto en chegar. E moi contentos os 7, puxéronse a merendar. Cando por fin ían probar o pastel, pasou por ali o oso, que levaba toda a tarde na procura de amoras para merendar. O oso viu a casa, escoitou a festa e pensou: por que eu non fun convidado? Así que petou na porta e abriu a mosca chosca. Quen vive neste lugar? A quen veño a visitar? Preguntou o oso. E a mosca chosca respondeu: pois nesta casa vive a mosca chosca, o escaravello rebello, o morcego chairego, o sapo castrapo, a moucha repoucha, a raposa chistosa e lobicán pillabán. Entón, a mosca chosca preguntoulle: e ti, quen és? Eu son o oso larpeiro máis lambón do mundo inteiro, e este pastel tan prezado vou no a babar de contado. E colorín colorado, este conto rematou. Agardo que vos gustara moito e todas as mestras de infantil estamos desexando poder comer todos xuntos un pastel moi prontiño. Un bico enorme para todos.